Nos levamos moito tempo desde BNG denunciando que os recortes de privatizacións do Partido Popular, os recortes de privatizacións de Núñez Feijóo estánse convertindo nun perigo para a saúde e para a vida das persoas. Levamos 10 anos de recortes, 10 anos onde o Partido Popular recortou 2.000 millóns de euros a atención sanitaria e de primaria e que hoxe, en 2019, a sanidade pública en atención primaria ten 188 millóns de euros menos de os que había hai 10 anos. E con 188 millóns de euros menos non se pode prestar unha mellor atención primaria. Os datos poñen en evidencia as mentiras do Partido Popular. É falso que haxa máis persoal, é falso que haxa máis recursos. O que temos é menos médicos e médicas, menos enfermeiros e enfermeiras, e temos un deterioro crecente da atención primaria que está arrasando con unha das conquistas sociais máis importantes que ter unha atención sanitaria de calidade. Si se quere mellorar a atención primaria, necesítanse máis recursos e nos imos exixir no Parlamento de Galiza un plan de mellora da atención primaria dotado para este ano con 200 millóns de euros, porque é a única forma de poder contratar máis persoal, de mellorar os recursos que hai, de dotar dos medios necesarios, en definitiva, para ampliar. Ten que haber un cambio de modelo e hai colectivos como, por exemplo, os PACs que levan máis dun ano reclamando unha atención que garanta unha boa calidade na atención de urxencias e a Xunta sigue sin mover ficha e as reclamacións son básicas.